Boa tarde, xente. Aquí estamos neste oitavo episodio da serie do mes da ciencia contada en galego, nesta metade da semana da ciencia 2020, en esta case metade do mes da ciencia en galego, tanto das bibliotecas públicas como das escolares, como destes organismos, institucións, organizacións, asociacións ou plataformas que xunto coas bibliotecas están a promover tanto nesta semana como ao longo deste mes a promover, a difundir, a divulgar a través de diferentes actividades ou propostas a ciencia que se conta, a ciencia que se lee, a que se escreve, a que se divulga ou a que se fai tanto nos organismos públicos de investigación, nos institutos, nos centros de investigación, como a que se aprende nos centros de ensino. Que dende esta ferramenta de ITV, na miña conta de Instagram, dende a semana pasada, ao longo deste, agardamos no resto do mes de novembro, estarei a trasladarvos ao audiovisual os fíos cos chíos que resumen as entradas máis vistas, máis lidas, artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de lectores, visitas e ou comentarios que levo recibindo dende 2013, cando comecei a escribir este blog en castelán, Una bióloga en la cocina. Hoxe, a entrada, o artigo que fai, o número 8 dese top 10 de entradas máis vistas, máis lidas, artigos máis vistos, máis lidos, é o que dediqueille a esa molécula presente nesas bebidas que de seguro a xente hoxe que celebrará o San Martiño ou Magosto ou ao comezo das matanzas, con sentidiño sempre, xa sabedes, de xeito individual, con persoas convivintes, para evitar propagar o virus, frear a curva e que manteñamos todo baixo control. Temos parte de responsabilidade no asunto e hai que asumilo. Pois tomará neses bebidas como as cervexas, os viños, os licores, o licor café típico aí da zona de Santiago, Ourense, ou as augardentes varias, para acompañar eses tonchos, as castañas asadas, ou esa zorza, ou esas carnes da matanza. Comeza ese fío co xeito no que o organismo metaboliza o alcohol. Decimos que non se dixire o alcohol. O alcohol absórbese directamente, o 95% metabolízase, absórbese e oxídase no fígado. É dicir, cando consumides este tipo de bebidas con diferente porcentaxe de alcohol en volume, estades a facer traballar moi fortemente o fígado, un dos órganos fundamentais para unha boa limpeza do noso organismo. Este sí que detoxifica de verdade o noso organismo e non outras cousas que atoparedes que son detox, que daría para outro vídeo. Pois ben, é só o 5% restante do 100% se excreta a través dos ouriños, da suor e, por suposto, se en algún momento puideste ser parados polas gardas civis de tráfico sometidos a esa prova da alcoholemia, cos alcoholímetros, polo alento expirado, que determina a porcentaxe de alcohol presente na mesma que se excreta cando se inxire, non só o que se metaboliza no fígado. Esa metabolización, esa oxidación ou esa absorción que ten lugar no fígado faise por medio de dúas enzimas fundamentais que son a alcohol deshidroxenasa, tamén coñecida cas siglas ADH, e a acetaldehído deshidroxenasa, tamén coñecida cas siglas ALDH. Cando por calquera situación, patoloxía ou característica persoal do individuo estas enzimas non traballan eficientemente, hai un sistema alternativo que é o sistema MEOS, que é o sistema microsomal de oxidación de acetanol, ese alcohol presente, por parte do retículo endoplasmático liso, que é un orgánulo presente no interior das células que conforman o fígado como órgano, que son os hepatocitos. O que fa este sistema MEOS é que o alcohol sexa metabolizado, oxidado, dun xeito moito máis lento no tempo por parte deses hepatocitos ou desas células do fígado, é que a tolerancia a este alcohol por parte do organismo sea moito máis alta, é dicir, que se pode chegar a consumir unha maior cantidad de alcohol sen perceber calquera dos síntomas ou signos
que son característicos dunha persoa bébeda ou dunha persoa que inxeriu unha alta dose de alcohol a través de calquer tipo de bebida, tanto das bebidas con menor porcentaxe de alcohol en volumen como xa as bebidas espirituosas con alto porcentaxe de alcohol en volumen, non? E dicirvos que nesa metabolización ou oxidación por parte do fígado é preciso diferenciar dous termos. O primeiro é a tasa de oxidación do alcohol, que é a cantidad de alcohol que se oxida, se metaboliza nun período de 60 minutos ou inferior, e o outro é a velocidade de absorción que ten ese fígado ou esas células do fígado, os hepatocitos, dese alcohol inxerido, que dependerá dese valor da tasa de oxidación do etanol, pero tamén do sexo da persoa, se é muller ou se é home, haberá diferenzas, do grupo poboacional ao que pertence a persoa, do estado de xexún, no que se atope, se comeu ou non algo, algún alimento ou semellante antes desa inxesta de alcohol, e finalmente dese esa bebida enerxética foi consumida conxuntamente con bebidas con elevados niveis de azúcares engadidos, ou se tomou unha bebida alcohólica que conteña azúcares, como pode ser o caso da champaña ou da sidra achampañada, non? Que contén niveis de azúcar moi elevados, ademais unha graduación alcohólica tamén elevada. Pois ben, o do sexo ten que ver coa eficiencia enzimática da alcohol deshidroxenasa, porque para unha complexidade corporal, é dicir, para un índice de masa corporal, a mesma altura, o mesmo peso, entre un home e unha muller, a eficiencia enzimática da ADH, da alcohol deshidroxenasa, será menor na muller que no home. No caso dos grupos poboacionais, temos que é característico esa desviación ou alteración na actividade enzimática da acetaldehído deshidroxenasa, da ALDH, por parte da poboación asiática, que o que fai é que nesa oxidación do alcohol se acumule unha maior concentración en sangue do acetaldehído, e que, ademais de que toleren peor ese consumo de alcohol cando xa van bébedos ou con unha boa chea, unha boa prea en riba, que tamén sexa característico o feito de que a súa face, a súa cara presente unha cor moi vermella, non? E non é porque se avergoñen de pasar por esas situacións ou de consumir tales cantidades de alcohol. É dicir, pois, que o acetaldehído dentro deste metabolismo do alcohol é o verdadeiro personaxe ruín do asunto, porque é o responsable de que a mensaxe de que non consumades alcohol, por moitos dietistas e nutricionistas e calquera persoa un pouco de cabeciña que vos diga, porque non só o alcohol xera unha serie de síntomas, signos e efectos no organismo, senón que o acetaldehído que pode acumularse, producirse nesa metabolización, dá lugar a un maior risco de padecer cancro. Por que? Porque ese acetaldehído que se está acumulando vai a favorecer unha maior xeración de radicais libres, a unha maior peroxidación de compostos, a aparición de especies ROS, oxidativos de oxígeno, que falamos no vídeo anterior, e tamén dunha maior inhibición da síntese proteica, que será unha cousa a ter moi en conta. E logo temos esa enzima, que é a GGTP, a gamma-glutamil transferasa, que é a enzima que ten o noso organismo como indicador ou como testigo de aviso de que estamos a pasarnos na inxesta de alcohol prolongada no tempo e podemos sofrer unha enfermidade como é o alcoholismo. Por que? Porque os niveis séricos desta enzima atópanse moi elevados se en 3-4 semanas mantemos un consumo periódico ou unha inxesta periódica moi elevada de alcohol en sangue. Só a partir dese mes
cando comezamos a reducir esa inxesta de alcohol, estes niveis da GGTP, gama glutamil transferasa, comezan a reducirse. Aínda que, por desgraza, existe unha trampa, non? Un xeito de enganar a ese organismo e de que os niveis da GGTP estén baixos a nivel serolóxico, aínda que consumamos alcohol excesivamente de xeito prolongado, se inxerimos certos carotenoides, con un deles a beta-criptoxantina, que atopamos en certas froitas como son as mandarinas, que é unha das grandes curiosidades que atopei cando fixen esta entrada. Así que moito olliño co que bebedes, optade sempre por as cousas sen alcohol, que xa sabedes que un porcentaxe de alcohol en volume sempre ten, pero non é tan elevado como as outras ocios que tedes. Así que, cuidadinho, sentidinho, vémonos no seguinte vídeo, moitas gracias por chegar aquí e dedica logo a todos.